Hola, sí, pronto. Bueno. Mina, ña, guai que te cagas. Hola, ei, coronavirus, pronto, bueno. Ei, monchas e monchos, que tal a todas as cativas de Nigrán e as cativas que nos estean vendo desde calqueira parte de internet? Eu son Peter Punk, do país de nunca máis, de aquí, deste país. E hoxe estou aquí porque, como sabedes, estamos en cuarentena, non se pode sair da casa, que parece ser que non se pode sair polos lados. Pero pa arriba, eu conseguí sair para arriba. Mira, como podedes ver, para aquelas cativas que estedes nun piso ou nunha casa que non teñades moita vista, pois eu, mira, achégovos un pouco, pois alí vedes a vista da Serra do Galiñeiro, alí a vedes o fondo, que aínda lle dan as últimas raiolas de sol. Por alí está Camos, por alá está Nigrán, para outro lado está Monteferro, Panxón, por detrás está Prado, Praia América, alí enfrente está Baiona que o máis bonito que ten é que se ve Praia América. Monte Lourido por alí, por aí abaixo está a Ramallosa, San Pedro, Gondomar pa alí, Vigo pa lá. Miñañá. Vou facer aquí un par de rutinas. Vou adestrar, deixeime as pelotas no sótano, e como está tan abaixo, pois teño estas mazás por aquí para comer, e vou practicar un pouco. Ben, e xa que estamos aquí, monchas e monchos, imos facer unha cousa que podedes facer vos na casa, é comer unha mazá. As mazás teñen moito fósforo, potasio, moito cianuro. Moi bueno, as mazás teñen cousas moi boas para subir as defensas do corpo. Eu vou comer hoxe aquí unha mazá. E agora, ai, ese carozo de mazá foi para a miña horta, que está aí abaixo. Se non tedes horta, botade o carozo da mazá no lixo orgánico. Vale, aí va, aí vai. Mira, mira quen vai aí. É que hai xente que de verdade, Hai que quedar na casa, hai que quedar na casa, non andar por aí. Vouvos facer un globiño. Ui, que tos. Anda, mira. La semillita de papá. É un globo máxico. Un super ratón. Ese foi para a horta tamén, eh. Vou facer unha das miñas rutinas máis clásicas. Graciñas, moitas grazas. Vale. E aquí tedes o canciño. O canciño tamén foi para a horta. Ben, monchas e monchos, este é un xogo que me ensinou un amigo mago. Bueno, imos alá. Temos aquí outro globo. Pois nada, monchas e monchos, vémonos próximamente nun novo capítulo, vale? Está claro? Monchas, monchos, imos co último número. Este é un número de habilidade. É a primeira vez que fago este número nunha corentena e teño que dicir que é un número chungo, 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 que te cagas. Cando eu digo chungo, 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 que te cagas, todo o mundo di ¡oh! Un número chungo, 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 que te cagas. Moi ben, moi ben. Bueno, se isto me sae, festa popular. O vento, eh? Ai, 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 ai. Hey! Moitas gracias, moitas gracias. Graciñas. Ata a próxima. Chao. Pois hasta aquí Peter Pike, do país de nunca máis, de aquí, deste país. E como sempre, ánimo. Xa sabedes, a esperanza é o último que se aguirre. Ben, xa se está a facer de noite, pasou un día máis, así que queda un día menos. Mira, desde aquí se ve Monteferro e as Cíes e América. Hala.